Arte e discapacidade son palabras que non aparecen frecuentemente vencelladas, mais cando se asocia adoitan dar lugar a relacións conmovedoras e apaixoantes. Isto é o que demostra Artefactos, unha exposición que desarma os prexuizos de aqueles que creen que as persoas con discapacidade son incapaces de expresarse a través da arte. Pois Artefactos é unha proposta desde Campus Cultura, que é o proxecto europeo da Universidade de Santiago dedicado á diversidade cultural e ás políticas de integración das persoas en risco de exclusión social, que pretende de alguna maneira visualizar a forma de crear e de integrar na arte a persoas que en principio teñen algún tipo ou viven algún tipo de situación de discapacidade. Como se pode advertir na exposición, a etiqueta de discapacitados que moi rapidamente ás veces lle poñemos ás persoas realmente non é ningún tipo de problema, non supón ningún tipo de atranco para que os creadores poidan ofrecer contidos artísticos en plano de igualdade con calquera outra persoa, sexa ou non viva ou non unha situación de discapacidade. O Pazo de Fonseca en Santiago de Compostela está a acoller ata o 28 de febreiro o espazo expositivo Artefactos, un lugar de encontro entre artes plásticas, videocreación e fotografía que reúne diversas propostas vencelladas ao mundo da discapacidade. Ofrece contidos que nos ofreceron, que nos achegaron distintas institucións e colectivos que están traballando con persoas que viven algún tipo de discapacidade e que ademais traballan dunha maneira especialmente interesante as relacións entre a arte, cultura e integración social. É o caso da Fundación Menela de Vigo, que leva moitos anos traballando con persoas que teñen autismo e que na exposición Artefactos ofrecen unha exposición de pintura premiada a nivel internacional. Conferencias, actuacións musicais e performance de danza e integración son eventos que completan a mostra expositiva, ademais de outros rincóns como o de fotografía a cegas ou a iniciativa Entre Telas realizada por persoas con demencia. Na exposición podense ver as maletas dos recordos dos enfermos de Alzheimer e as súas familias e tamén os panos pintados por eles, recollendo desde os poucos os últimos nomes que van lembrando até situacións da súa vida que á volta duns anos xa non van a saber que representan. Como máxima expresión da creatividade, a arte é ese terreo no que as culturas acadan o seu máximo expoñente. É un lugar onde a crítica, a rebeldía e o cuestionamento teñen cabida, e contrariamente ao que pensa moita xente, as persoas con discapacidade teñen altas aptitudes para explotar as súas capacidades artísticas. O propio subtítulo da exposición, que é Dinamitando Prexuizos desde a integración, pretende precisamente demostrar que ás veces a percepción que temos sobre determinados grupos procede máis do noso prexuizo que de unha situación de desigualdade real que eles efectivamente representen. Ser ou non vivir ou non unha situación de discapacidade no ámbito da cultura debería ser o menos representativo. A exposición Artefactos xurdiu a raíz do Congreso Internacional Nosoutros organizado por Campus Culturae, unha convención que relacionaba arte e cultura co desenvolvemento de colectivos vulnerables.
Realmente a exposición xorde dunha sinerxia que xurdiu no Congreso Internacional Nosoutros, Arte, Comunicación e Integración Social que Campus Culturae organizou en Santiago en decembro do ano pasado. Co gallo dese congreso tivemos a ocasión de convidar, escoitar a representantes de todas estas entidades e algunhas máis e advertimos que había todo un mundo de suxestións, de posibilidades, de realidades que non se estaban coñecendo e chegamos á conclusión, dialogando entre todos, que cabía a posibilidade de organizar unha exposición para precisamente visibilizar todos estes esforzos e que a sociedade fose máis consciente realmente do potencial artístico que está detrás destes grupos, destes colectivos. O programa impulsor desta exposición, Campus Culturae, é unha aposta da Universidade de Santiago a prol da multiculturalidade e da diversidade. Unha oportunidade para apostar polo entendemento entre culturas e a retroalimentación entre distintas realidades. Campus Cultura é un proxecto que a Axencia da Cultura de Europa lle outorgou a Universidade de Santiago en 2011 e que se vai desenvolver até 2016 con financiamento europeo para desenvolver un proxecto integral no que a diversidade cultural dialogue coas minorías e coa integración das persoas en risco de exclusión social. Neste eido, Campus Culturae promove múltiples iniciativas que amosan unha visión renovada sobre estas cuestións. O resultado vai ser bastante variado, está dando lugar xa a este tipo de iniciativas como o Congreso citado, esta exposición, unha exposición sobre ilustración que organizamos o ano pasado tamén en Compostela. E, ademais, concretarase na creación dunha biblioteca sobre culturas do mundo que se ubicará na Biblioteca Xeral da Universidade de Santiago e a creación do primeiro Museo Internacional de Ilustración que terá como sede Santiago de Compostela. A través de artefactos, os visitantes poderán mergullarse por uns intres en distintas expresións artísticas da man de persoas con discapacidade. Esta mostra manifesta que a arte é unha habilidade de todos, dende todos, para todos e con todos, asequible para calquera individuo e capaz de ser explotada por todo o colectivo, incluídas as persoas con discapacidade.